Así de animada estivo a Fonsagrada esta fin de semana. O motivo, a celebración da súa tradicional foliada, da que gozaron os fonsagradinos e os centos de persoas que se achegaron a Tavila para participar na festa. Os cantos de taberna foi un dos pratos fortes desta cita que organizou por 6º ano consecutivo a Asociación Cultural Petapouco e a Destempo, ca colaboración do Concello e a Deputación. De feito, a foliada da Fonsagrada xa está asentada no calendario como un dos eventos de música tradicional máis concorridos da provincia e tralo parón do ano pasado por mor da pandemia, esta edición superou as mellores previsións. Unha das claves do éxito da festa, que cada ano vai a máis, é a variedade da programación con actividades para todas as idades, nas que poden participar nenos e adultos, como os obradoiros de baile tradicional, no que os alumnos se dividiron por grupos segundo o seu nivel. Podían comezarse de cero. Tamén houve oportunidade de mercar artesanía. Durante toda a foliada houve unha feira con diversos produtos, incluídos tamén os de gastronomía. Algúns típicos da zona como os butelos e outros propios destas datas como as abelás. Tras o éxito desta edición, que tamén destacou por a calidade dos artistas que participaron, os organizadores xa pensan na seguinte edición.